Moi boas, míster, felicidades polo resultado. Se xa falábamos a semana pasada de rematar a primeira volta con vitoria era moi importante, empezalo tamén a segunda volta. Fálanos un poquinho de como viches ti o encontro, no que sí que é certo que na primeira parte non se estuvo a nivel que se quería. Boas tardes. Bueno, a ver, a primeira parte non estou mal, o que pasa é que é difícil, xogaron cunha defensa de 5, máis 2 por diante, 3 arriba, que, bueno, traballaban bastante, é complicado, en bloque baixo, bueno, meternos atrás, un equipo que é bo, que é físicamente forte, é complicado nosa vida, meten un penalti que para mí é moi dudoso, ou por non dicir que non é, e eso desesperamos un pouco, temos que mellorar. Se queremos estar arriba e queremos competir por os postos que estamos, temos que saber que en casa no minuto 10 se te pita un penalti que non é, non te pode volver loco. Cada vez que Borja perdía tempo, volvéndose 7 xogadores protestando, tal, temos que ter máis calma. Hai que falar co árbitro, dicirlle que evidentemente non poden perder tempo, pero con tranquilidade. Eu creo que estábamos demasiado acelerados. Melloramos bastante no descanso con un cambio, bueno, pusimos a Purra un pouco máis aberto para que pudera recibir, porque estaba con gañas, estaba xogando ben, había que buscalo, e eso creo que na segunda parte mellorou moito. Xa falando un pouquiño da volta dos xogadores, quero que me analices tamén a volta de Jaichenko despois de uns meses de baixa por unha lesión de xeonllo. Fálanos un pouco como biches, porque encima meteu un gol que ya él anímicamente seguramente llevou moi ben. Como biches ti o seu encontro? Moi ben, a ver, Valen é un xogador importantísimo para nós, é cuestión de colla ritmo. Hoxe pudo xogar 35-40 minutos, bueno, é un perigo, porque a verdade contra defensas de bloque baixo como tiña o Boiro, el ten un pa un, ten moita velocidade, vaise do seu par, necesitas crear desequilibrio, se el o ten, bueno, moi importante. Tamén é certo que, bueno, na primeira parte Juan tamén nos dou por bastante profundidade, foi importante. Aquí xogamos todos, Hugo hoxe quedou sin xogar, é un xogador fundamental para nós, son situacións de partido, pudo haber xogado de titular, de hecho, estivemos pensando de que xogara el de inicio, mire, ao final non xoga, aquí agora volvemos a ser 20 xogadores, contamos todos teñen que estar preparados, a ver se para semana recuperamos a Caraván, bueno, hai que continuar e seguir así. Falando un poquinho dos resultados dos demais equipos, esta xornada sí que veo moi ben que a derrota do Noia e Gran Peña, que se lle saca puntos, bueno, alóxase máis ese play-off de 5. Sí, pero bueno, non me preocupa moito a clasificación, xa o dixemos máis veces, me preocupa facer puntos. Queremos chegar, se facemos unha primeira volta ou unha segunda volta como a primeira, vamos a estar en playoff seguro, é o que nos temos que centrar. Na primeira volta este partido o gañamos, ou se volvemos a gañar. Entonces, bueno, faltando de xornada miraremos a clasificación e veremos se podemos luchar por gañar a Liga, ben, se podemos luchar por estar en playoff, ben, e se non, pois buscaremos un objetivo, pero mentras tanto, sacando esas 10 últimas xornadas, facer números, pois non sabes o que vai pasar cos rivales. O Villalbés leva unha racha moi boa, pero leva 2 partidos gañando moi xusto, bueno, se sigue así algún vai pinchar. Bueno, nós temos un partido super importante en Somozas, que está recuperando xente, son un moi bo equipo, que non debería estar aí abaixo, como a Boiro. Bueno, temos que entrenar ben para esta semana, para ir a competir e a gañar a Somozas. Falar un poquinho tamén, como sempre digo, remarcar a importancia da afición. Hoxe non era un día tampouco idóneo para vir ao fútbol e encheron a grada outra vez apoiando o equipo unha nova xornada. Sí, hoxe a verdade é que vir ao campo hai que agradecerlles porque non estaba a tarde para vir ao fútbol, pero bueno, está ben. Nós intentamos xogar o mellor posible, hoxe xogamos moito mellor que contra o Villalonga, que queremos que estén contentos con nós. Se están contentos van seguir viñendo ao campo. É certo que era importante estes 2 partidos na casa e gañamos os 2, porque queríamos gañar na casa e facemos por eles, porque os xogadores están entusiasmados de que veña tanta xente ao campo e queren seguir. Entonces, bueno, a ver se desta maneira o día de Gran Peña ven mellor tarde e ainda enchemos máis o campo. Moitas gracias. A vos.